Galicia é un país con moita historia, así que imos intentar resumila en menos dun minuto coa xuda de David Gesteira, do podcast Descifrando a Historia. Como? A través das súas bandeiras. Comezamos co Reino Suevo, o primeiro reino medieval de Occidente independente de Roma, nacido no 410. Xa na Alta Idade Media, a zona de Galicia e Asturias era o único reino cristián na península durante o dominio musulmán. A cruz representa máis a cristiandade que a Galicia en sí, o símbolo máis común ato reinado de Alfonso VI. Coa coroa galego-leonesa vemos un león que nos quere soar. Sí, lembra o suevo, pero non sabemos con certeza se vende aí, posto que a simboloxía histórica é moi complexa. E o tema do Graal, cando aparece? No 13, pero vai variando ata 1833, cando Galicia deixa de ser definitivamente reino. E logo chegamos á bandeira actual, que nace da migración galega. A bandeira da Comandancia Militar da Coruña, que albían os galegos cando partían cara a América. Que quedou nunha súa franxa, algo máis clariña, semellanzas coa bandeira rusa en 1891. E ainda existen outras bandeiras que reivindican o carácter nacional e a independencia de Galicia. Pero a única oficial é esta.